Acompáñame para levar a cabo esta presentación o alcalde José Miñones e os demais voceiros do Goberno Municipal, Blas García, David Santomil e Gema Otero, ademais dos representantes das asociacións Palmira Boulevard, Xuntanza de Empresarios de Ames e Parque Empresarial. Son a concelleira Ana Paz, concelleira de Promoción Económica, e, como sabemos, o 14 de marzo deste ano, o Goberno de España tomaba a difícil decisión de decretar o estado de alarma para frenar o virus da Covid-19. No Concello de Ames, desde ben cedo, tivemos moi claro que precisábamos un plan de choque que axudase a mitigar, de algún xeito, as difíciles consecuencias xeradas pola pandemia da Covid-19. E por iso hoxe presentamos o plan de reactivación. O confinamento trouxo consigo un forte impacto para a nosa economía e, como se pode ver nesta gráfica que representa o crecemento do PIB anual, obsérvase unha brusca caída neste índice a nivel nacional, cuestión que é extensible nos demais ámbitos. En canto aos análises a nivel nacional, observamos unha caída en todos os sectores. Sen embargo, é preciso destacar o forte decrecemento nos sectores da construción e dos servicios. A nivel nacional, a economía española presenta unha forte contracción no primeiro semestre do ano, producíndose posteriormente un repunte da actividade que é insuficiente para alcanzar o nivel previsto nas súas proxeccións de decembro de 2019. En canto ao análise galego, é similar ao do ámbito nacional. En liñas xerais, obsérvase que as actividades económicas máis afectadas son a hostelería, o comercio de vehículos e as actividades artísticas e recreativas. En canto á situación do noso concello, compre destacar cal é a estrutura sectorial da nosa actividade económica. Como se observa, ten un forte peso o sector servicios, xa que casi un 80% das empresas do noso municipio se adican ao sector terciario. E xa a moita diferencia encontrase a construción cun 14% e, por último, con un índice moi baixo, a industria e a agricultura e pesca. O sector servicios caracterízase pola súa diversidade, sendo a actividade con máis peso a hostelería. En canto a construción, podemos dicir que o peso que garda co resto dos sectores é semellante á media galega. O sector da industria é baixo no noso concello, a pesar de atoparse no municipio o polígono industrial do Novo Milladoiro, que está profundamente orientado aos sectores das TICs. Por último, no que se refiere ao sector primario, o peso que garda en relación cos demais sectores é baixo, situándose a moita diferencia da media autonómica e provincial. Outro dato a ter en conta para poñer en marcha o noso plan foi coñecer as fórmulas xurídicas para levar a cabo a actividade. Neste gráfico podemos ver cal é a fórmula xurídica que máis importancia ten en Ames, xa que máis do 60% das empresas que conforman o tecido productivo de Ames o fan baixo a fórmula do autónomo, seguido do 31% que elixen a fórmula xurídica sociedades limitadas. Outro dato que observamos á hora de orientar este plan é o tamaño das empresas, que, tal e como se reflexa neste gráfico, teñen a súa maioría cualificación de microempresas. Isto indica que teñen de 1 a 9 asalariados e asalariadas. Outro dos índices imprescindibles para coñecer en que situación nos atopamos é a que mostran esta gráfica e que representan a caída nas afiliacións á Seguridade Social. Xunto coa baixada na afiliación da Seguridade Social, tamén se observa o incremento do paro, rexistrado que por sectores incrementouse, sendo unha vez máis o sector máis prexudicado o dos servicios. E toda esta situación veuse salvada en gran maioría pola posta en marcha dos xa coñecidos ERTES, dos que se beneficiaron 392 empresas amesáns e un total de 1.427 operarios e operarias.
En resumo, o 80% das empresas amesáns concéntranse no sector servicios. Máis do 60% son baixo a fórmula do autónomo. O 98% pertencen ao segmento microempresas. O 37% concéntrase na actividade comercial e de hostelería. E 392 empresas acolléronse aos ERTEs tras a declaración do estado de alarma. Unha vez analizadas todas as cuestións anteriores, podemos destacar cales son as nosas debilidades e fortalezas, así como cales son as ameazas e oportunidades que xeran a nova situación. Entre as nosas debilidades, a situación na que quedaron as empresas despois do peche e a desescalada. Como fortaleza, a principal é a fidelidade dos clientes locais, así como a colaboración entre empresas e o tecido asociativo. A principal ameaza é a caída da demanda, pero, dende logo, o máis importante son as oportunidades, como pode ser a necesidade que as veciñas e veciños tiveron de acudir ao comercio local nun momento no que os desplazamentos estaban limitados e que axudaron a conocer aqueles que temos máis preto e que descoñecíamos. A continuación falará David Santomín, concelleiro de Educación. Grazas, Ana. Grazas, compañeros músicos. Grazas, Tesec, que levanos demostrando a súa profesionalidade neste ámbito. Grazas tamén, compañeiros, compañeiras da corporación, compañeiros de goberno, amigos e amigos, representantes das asociacións de empresarios, de comerciantes. Grazas por estar aquí, máis nun contexto tan complexo, tan difícil como é o actual, non? Levamos traballando, como dicía Ana, un tempo na elaboración deste plan de reactivación que persegue principalmente tres líneas. Dende logo, en primeiro lugar, a reactivación económica, o fomento do emprego e tamén a atención social e a cooperación. É, sen dúbida, un plan de reactivación deseñado pola administración local e a administración máis próxima aos veciños e veciñas, e, dende logo, os concellos non podemos ser alleos a esta realidade. E de aí que tamén dende a administración local fagamos un esforzo moi importante por sumarnos a outras iniciativas que xa hai no ámbito tamén da reactivación económica e da reactivación do emprego. Nese sentido, agradecer aos máis de 21 axentes que participaron na elaboración deste plan e a aqueles sectores que facilitaron tamén a súa posta en marcha, realizando propostas, pois preto das 199, indicamos aquí mesmo 99 as que foron admitidas e forman parte deste plan que desenvolveremos de cara aos vindeiros meses. Dende logo, o obxectivo, primeiro, axudar as empresas e autónomos de Ames a facer fronte aos efectos económicos, como dicía, axudar a recuperación laboral e a formación de desempregados e desempregadas, apoiar as persoas máis vulnerables e que se topan nunha situación económica complicada e, sen dúbida, o necesario reforzo da atención social. Os principais destinatarios destas axudas, dos que logo se explicarán os diferentes eixos de actuación e se detallarán as diferentes liñas de actuación, son PEMES, micropemes, autónomos, principalmente no ámbito do comercio e da hostelería, pero tamén outros sectores importantes, como o sector TIC, sector da cultura, entre outros, e, por suposto, tamén
a nosa veciñanza, que nos debemos estar apoiando nos momentos máis complicados. Este, sen dúbida, é un deles. Como dicía, un proceso de participación amplo que agrupa todos estes sectores, agrupa tamén o consenso, neste caso da corporación e dos diferentes grupos políticos que representan o Concello de Ames na corporación, e, dende logo, todo o noso apoio e o noso esforzo para poder leválo a cabo durante os próximos meses. Como dicía, moitas grazas, o tempo é limitado, así que doulle a palabra ao compañeiro Blas García para explicar algúns dos eixos que conforman este plan. Moitas grazas e boa tarde. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Non vou a... creo que vos damos todos por saudados xa por David. E eu, por non perder moito tempo e non facer isto moi pesado, vou empezar agradecendo o traballo realizado e a colaboración de tres sectores ou de tres grupos, non? Primeiro, o persoal municipal, que colaborou e traballou e ainda lle queda moito por facer, porque o gordo deste plan empeza o día que abramos o proceso, e sobre todo tamén os departamentos de contratación, secretaría, obras, que é o que me toca explicar e tamén os quero felicitar. Felicitar e agradecer, como non, aos grupos da oposición polo traballo realizado, polas aportacións feitas e pola colaboración que tiveron co goberno municipal nos momentos críticos, e creo que é de destacar o traballo conxunto de cooperación, de lealdade que tivemos durante eses momentos, e que creo que, sobre todo, unha vez que vemos o que está a pasar na política de moito máis arriba, creo que é importante resaltar esa colaboración, e creo que con esa colaboración e ese apoio dunha oposición seria, rigurosa e constructiva, si poden conseguir moitas máis cousas que cando que buscamos é unha posición de confrontamento e de perxudicar os gobernos. E a última, a Deputación da Coruña, porque creo que foi a administración que colaborou e está colaborando cos concellos en xeral e sobre todo ao Concello de Ames, onde parte importante deste plan de reactivación de gracias a eles, polo PEN Concellos aprobado, nos aportan case €500.000 de euros, mas despois outras aportacións que levan feitos aos concellos da provincia da Coruña para axudar no tema do COVID. Me tocou falar de inversión en obra pública, me imagino que todos saberedes por que xa, do que quero destacar sobre todo que cando empezamos a elaborar este plan de reactivación e empezamos a falar, todos tiñamos claro a importancia de apostar e de proxectar a obra pública neste concello. Por dúas razóns, basicamente. Unha, porque estábamos axudando a empresas, moitas delas que son do noso concello ou da comarca, e iso que nos axudaba a súa vez era a poder fomentar e manter os postos de traballo tan necesarios nestes momentos. E por outro tamén, porque con ese investimento que facemos nas empresas coa obra pública, tamén estamos axudando outras empresas de aquí, outras autónomos e outras microempresas, como son os sectores da hostelería, por exemplo. Eu vou dar un par de datos, simplemente, que ademais están aí, ustedes aí, que en anos anteriores o nivel de investimento do noso concello rondaba 1,5 millón, 2 millóns de euros ao final de ano, e este ano, grazas ao esforzo de todos e á planificación, e sobre todo, dicía antes, ao persoal municipal, vamos a conseguir chegar aos 3 millóns de euros seguramente, co nivel de obras que levamos executadas, que actualmente xa son o 55% do orzamento que teníamos previsto, e que nos quedan aínda 2 millóns de euros máis por executar.
Este investimento en obra pública é posible gracias aos fondos propios do Concello, ao Plan Único da Diputación e aos fondos europeos EDUSI. E estes van a ir dirixidos fundamentalmente a pavimentacións, arranxos de núcleos rurais, sendas para mellorar a mobilidade e a seguridade peonil, a accesibilidade, infraestructuras deportivas, culturais e educativas, saneamento e abastecemento ou obras vinculadas co medio ambiente. Como dixen, xa para rematar, son actuacións que van a axudar a moitas empresas do noso Concello, directa ou indirectamente. E agora vou a dar a palabra á compañeira concelleira de Economía e Facenda, Gen Otero. Hola, boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, quixera agradecervos o feito de que esteades hoxe aquí, a vosa presencia neste acto de presentación do Plan de Reactivación. Quixera agradecer en primeiro lugar aos departamentos dos que son responsable, tanto intervención como contratación, o seu esforzo e o seu compromiso, pois desde o primeiro momento, en momentos tan complicados como os que nos tocaron vivir e nos toca vivir, deron o máximo, ao igual que todos os empregados municipais. Por iso vai para eles o meu agradecemento e o noso agradecemento. Decir que desde o Departamento Económico, unha vez que se decretou ese estado de alarma, nos puxemos a traballar moitas das medidas que aquí se presentan nese plan, xa foron adoptadas, xa foron desenvolvidas ao longo destes meses. Desde o primeiro momento, como digo, ese departamento comezou a traballar no que é a agilización dos pagos. Sabíamos da situación, sabíamos que era un momento moi complicado para moitas empresas e moitos autónomos, e se estruturou o departamento, e podo decir que grazas tamén a ese traballo invisible, pero necesario e imprescindible do Departamento de Comunicación, está tamén a concelleira Nati hoxe aquí presente, nos habilitaron todos os medios e todo o persoal do departamento comenzamos a teletraballar de xeito inmediato. Digo inmediato porque o día 14 se decretou o estado de alarma e a semana seguinte xa estábamos teletraballando todo o departamento. Esa reestructuración e este teletraballo fixo que se puxeran en marcha esos mecanismos para agilizar todo o que son o pago das facturas. Neste momento nos atopamos nunha media de período medio de pago de 15 días e quero aclarar que moitas veces esta magnitude se confunde. Ese período medio empeza a contar unha vez que rematan esos 30 días que legalmente as administracións temos para tramitar a factura unha vez que a recibimos, é dicir, conformala, aprobala, etc. E nos tomamos con ese período, cando entramos, ese período superaba os 80 días. Desde ese momento fomos traballando niso e agora mesmo é unha das nosas prioridades. Quero decir que ese período medio de 15 días está moi por debaixo do legalmente establecido, que é 30 días. Comezamos con actuacións no eixe fiscal e establecimos unha serie de medidas como foron esa ampliación de plazos dos períodos de voluntaria dos tributos municipais. Empezamos a traballar tamén na aprobación de normas de fraccionamento e aprazamiento para esas tasas e precios públicos, nesa derogación da ordenanza fiscal de terreos por ocupación de suelo público e de terrazas, a denominada tasa de terrazas, e esa ampliación de bonificacións que recentemente nun pleno extraordinario dos xoves aprobamos para creación de emprego dentro da ordenanza do IBI. Esa ampliación de prazos de período de voluntaria dos tributos municipais, como sabedes, temos tributos delegados na Diputación e temos tributos propios e tasas e precios públicos propios do noso Concello. Dentro das limitacións que temos, porque son tributos delegados desde 2012, podemos ampliar un mes máis esos prazos para acollerse a ese sistema especial de pago do IBI fraccionado en 2
pagos sin custe adicional. Ese 50% que se podía abonar en xullo e o 50% en outubro. Se ampliaron de 2 a 4 meses ese período dos prazos da voluntaria do primeiro semestre, do imposto de vehículos de tracción mecánica. Se derogou a ordenanza fiscal de terrazas, entendíamos que era un momento moi complicado para a hostelería e a única opción que tiñamos como goberno para apoialos para intentar minimizar o impacto que ia ter esta crise na hostelería era derogando esa ordenanza e reformulando, e agora mesmo xustamente se está negociando tamén con toda a hostelería ese regulamento de funcionamento e ademais esa ordenanza fiscal que se consensuará tamén cos hosteleiros. Se ampliaron de 2 a 3 meses eses prazos de voluntaria nos recibos das tasas para actividades e servicios relacionados coa hixiene urbana, os denominados recibos do ciclo integral da auga. E por primeira vez no noso Concello de Ames se publicou un calendario fiscal, o calendario fiscal para 2020. Neste calendario fiscal se publican todas as datas de cargo, as datas de períodos de voluntaria de todos os impostos e tasas e precios públicos. O obxeto deste calendario era, primeiro, unha medida de transparencia, por suposto, e despois facilitar a organización desas economías familiares para que planificaran os seus pagos. A segunda medida que se fixo tamén foi aprobar os fraccionamentos e aprazamentos de tasas e prezos públicos. Estableceron novas posibilidades de fraccionamento e aprazamento desas débedas, tanto das débedas da Diputación como das tasas e prezos públicos propios do Concello, en aras a que a flexibilizar e incrementar esos tramos e, sobre todo, para facilitar ese pago dos impostos e tamén para facilitar esa concesión automática de débedas, de pago de débedas, que no caso da Diputación esa concesión automática era para débedas de contía inferior a 30.000 e no caso do Concello se estableceu para contías inferiores a 6.000. Quere decir que antes había que xustificar que non podías facer ese aumento de tasas e agora mesmo é unha concesión automática. Hasta esos límites non hai que xustificar nada. Se incrementaron, por suposto, os prazos para fraccionar as débedas, como digo, tanto da Diputación como do Concello. Esa derogación da ordenanza de tasas, como dixemos, para minimizar ese impacto na hostelería e tamén esa suspensión da tasa de mercadiños, en vista da difícil situación que estaban atravesando este colectivo, porque viron pechada a súa actividade e agora ven mermada tamén esta actividade pola situación que estamos vivindo derivada da COVID. Como digo, recentemente tamén aprobamos en un pleno extraordinario e unha aprobación provisional e está pendiente de exposición no Boletín Oficial da Provincia unha ampliación dos tramos da bonificación para aquelas empresas que creen emprego. Se amplían esos tramos, esa bonificación que antes era por creación de postos de 1 a 10 postos era un 50%, agora de 1 a 4 postos é un 50% e de 4 a 10 sube un 65% e sigue subindo en tramos a un 85% e un 95%, que é a bonificación máxima, a bonificación por 3 anos de duración e, por suposto, as condicións que se establecen e que se manteñan esas condicións de emprego. Tamén introducimos unha cláusula de salvagarda dentro desta modificación de ordenanza porque antes se excluía as situacións que nos últimos 12 meses, as empresas, que nos últimos 12 meses fixeran regulacións de emprego, expedientes de regulacións de emprego. Agora, como sabemos que tristemente esta é unha situación que estamos e que viviron moitas das empresas, entón introducimos esta cláusula de salvaguarda donde decimos que se incluye como beneficiarios tamén as empresas que en situacións de recesións económicas tiveron casi a obriga de facer esas expedientes de regulación de emprego. Por lo tanto, damos maior garantía e maior cobertura aos beneficiarios destas subvencións. Decir que, finalmente, que somos conscientes dos momentos difíciles que nos toca vivir. A crise sanitaria, como sabedes, tamén conleva unha crise de impacto económico importante. E desde logo, na economía de Ames tamén se está a notar e se vai notar. No goberno de Ames apostamos por impulsar e reactivar a economía en Ames. De aí a presentación deste plan de reactivación. Apostamos tamén por dinamizar sectores como a cultura, o comercio, a hostelería, as pymes, apoiar esa creación de emprego. E para todo isto precisamos
da vosa axuda. Precisamos desa axuda inestimable de todas e de todos vos, porque eu sí creo que entre todas en AMES sairemos adiante. Gracias. Bueno, moi boa tarde. A ver, a min súmome a todos os agradecementos, lóxicamente, e gustaríame destacar o que é o plan de reactivación como un plan de toda a corporación. Se nos acompañan tamén os grupos da oposición, tanto o PP como AMES Novo, como Ciudadanos, así como grupos de goberno, BNG, PSOE, Contigo Podemos, porque é así como naceu este plan, é así como se fixo ao longo do confinamento, e un plan feito para o comercio, feito para a cultura, feito para moitos sectores, e por eso tamén nos acompañan as tres asociacións que tamén lles quero agradecer a súa presencia e a súa axuda ao longo deste proceso. Gustaríanos que este acto fose distinto, a nova realidade esta, é a que temos que vivir, mesmo poder ter invitado a xente que colaborou ou que participou neste plan a través desas videoconferencias que facíamos masivas de moitos asentes sociais, mesmo do Concello, pero, bueno, a circunstancia que é, temos que facer sempre con aforos limitados e, polo tanto, pois intentar pasar a través dunha ventana ou a través desa grabación que despois podamos difundir para que, máis ou menos, podamos achegarnos a toda a xente. Eu me vou a centrar no que son as axudas das diferentes áreas, dos eixes que fomos programando. Por un lado, o eixe de Seguridade e Saúde, como vedes, son eixes que van buscando, como decía antes Gemma, axudas directas, pero que xa están en marcha, e outros que, lóxicamente, son eixes novos que imos a poñer en marcha. Por un lado, unha das liñas clave, creo que esta do eixe de seguridade, que, como decían antes, a través dos fondos do Vendopel, da Diputación, que nos sumamos cunha aportación do 20% municipal, ou a través de fondos europeos da DUSI, que estaban programados, pero que agora se reenfocan neste plan de reactivación. Unha das liñas con 100.000 euros para esa liña de axuda directa que vamos a ter para financiar a reparación e conservación do que son, lóxicamente, a adaptación de establecementos. Aí é onde queremos actuar, a través desa liña PEL, e, bueno, todo isto tamén está agora, esa segunda parte que, unha vez presentado o plan de reactivación, virán o que son a aprobación das diferentes bases coas convocatorias daquelas que se necesiten para que, lóxicamente, concursen os diferentes asentes, neste caso comercios e demais. Outra delas é a axuda para financiar o que é a compra de materiais antiséptico con unha aportación de 50.000 euros, por lo tanto, esa tamén será para medidas de seguridade dos establecementos que serán con carácter retroactivo e, por lo tanto, aqueles que fixeron eses investimentos poderán acollerse á mesma. E, pois, o plan de desinfección, un plan específico que estamos levando a cabo e, por lo tanto, esa desinfección de COVID con esos 25.000 euros. Xa digo que moitas veces son plans ou programas que están mesmo no orzamento municipal, pero que se dotan de máis orzamento porque está esgotado, porque vemos que vai a necesitar dese orzamento ao longo da realización do plan. No que toca o eido do promoción económica, como vedes polo número de liñas, 12 máis 1, vamos a tocar madeira, son o que colle máis potencia xunto co eido social. No plan para a promoción económica, algunhas delas xa están en marcha ou foron desenvoltas ao longo mesmo do verán, e outras pois se van a poñer en marcha agora con bases novas. A ampliación de superficie de terrazas que xa falamos, o que son as axudas para sufragar os gastos de arrendamentos van con cargo a SPEL, as bases aí veñen marcadas pola Diputación da Coruña, por lo tanto é unha partida das máis importantes con casi algo máis de 480.000 euros que van a ser precisamente para esos alugueres ou poder cofinanciar ou mesmo para fondos de financiamento de préstamos e demais. Unha liña como é a prestación de servicios de conciliación que ten unha partida pequena pero que é moi significativa, que vai a ser para axudar tamén ao tecido local que temos, que se veu moi perxudicado por esta situación e se está vendo moi perxudicado, bueno, pois dotar dunha partida para poder realizar programas ou actividades a través desas empresas locais de conciliación.
o que a dinamización social, neste caso cultural, con esa dotación de 40.000 euros, que esa xa está prácticamente esgotada polo feito de terse realizado no verán, que era onde se centraba esa campaña de Amesón, unha campaña para precisamente dinamizar a rúa, para que a xente volvese á rúa, o comercio, e para que a cultura estivese presente tamén na rúa, ou a cesión despois de instalacións para o que son tanto empresarios como micropemes e demais das instalacións municipais. Outra das axudas que vai a ser a nova e unha das principais que vamos a topar a partir do mes de novembro, esta de 75.000 euros para a axuda de rehabilitación de locais. Buscamos un doble efecto, por un lado, aqueles que, sendo a situación como é, non se atreven a dar o paso de abrir un negocio ou que hai que ser moi valiente para facelo, pois que teñan unha axuda para esa rehabilitación del local e poder facelo, e a vez intentar dar un lavado de imaxe a certas rúas ou certos locais que, estando en granel, se podan rehabilitar e se podan, por lo tanto, gañar para o comercio. Neste caso, decir que nas conversas que tivemos coas asociacións iba inicialmente pensada dunha forma para unha doble vía de subvención nunha zona concreta de Milladoiro e despois no resto. Despois das aportacións e das consideracións que nos deron as tres asociacións, consideramos oportuno mudarlo e abrilo para todo o que era o Concello de Ames, co mesmo importe desas axudas directas de 75.000 euros. A axuda de creación de empresas e traslado é outra das liñas básicas, con 70.000 euros. Sabemos que non son momentos idóneos para crear empresas ou para trasladar ou para traspasar por la circunstancia que son, estemos aí para intentar axudar e, por lo tanto, que os gastos que supoña toda esa tramitación podamos dar ou subvencionar esas axudas. Todas estas axudas van buscando tamén que, se quedan fondos, porque ao mellor pensemos que de creación de empresas esos 70.000 sobren, se reubicarán no que son o resto das axudas, vendo as subvencións que podamos ter ou das bases que vayamos sacando, en función da demanda existente. No caso da oficina virtual telefónica que está funcionando o teléfono gratuito, moitas das liñas que, ainda que non levan un orzamento directo, o orzamento é pequeno como para sinalar aquí, nos permitiron seguir no día a día, precisamente ao longo do confinamento ou agora no post-confinamento. O asesoramento foi unha das vías principais nese caso, poñer en marcha e ademais ao pouco tempo esa liña esa página web de asesoramento directo para as empresas e que puidesen saber ou coñecer que documentación tiña que presentar para presentar os ERTES ou simplemente saber como iban cada unha das publicacións do BOP ou a base de decretos, irles informando. Ese asesoramento e esa apertura a seguimos mantendo a día de hoxe a través do Departamento de Promoción Económica e a web sigue activa onde se vai colgando toda a documentación. A campaña de Témolo Todo, que é unha campaña que sigue activa e que seguiremos mantendo, tamén ten unha dotación de 20.000 euros esa campaña, con esas reparto de bolsas, con esos mandiles, un pouco demostrar o que nos sentimos orgullosos os que somos de Ames, os que estamos aquí en Ames e que toda a corporación sempre decimos que en Ames non fai falla sair fora, que aquí o temos todo e, polo tanto, potenciar ese comercio local, como ben destacaba Ana, que moita xente coñeceu por primeira vez ao longo do post-confinamento por non desplazarse a outros sitios e con un comercio de calidade. O programa de bonos é un programa que se vai poñer en marcha, un dos que creo que é máis atractivo para o comercio, a través de 89.000 euros con tarxetas bonificadas para a compra de 500 ou de 1.000 euros e, polo tanto, será unha campaña que creo que vai a ter moito éxito, alá onde se está poñendo, se está tendo ese resultado e, ademais, unha campaña que non queremos que sexa pechada a un período, sino que podamos, a partir de aquí, establecer un novo formato de bonificación do comercio e a través, agora na tempada de Nadal, que vai ser moi necesario, e despois, ao mellor, reproducila na de Entroido ou mesmo no verán do vindeiro ano a través desas tarxetas e que fidelice tamén a cidadanía. E o que son a creación de todas estas liñas e eixes de actuación necesitan, lógicamente, de reforzos. No caso do que a Administración do Goberno local, había esas dúas que xa antes se comentaba, o período medio de pago e, por outro lado, que era agilizar as tramitacións de licencias e demais, pero depois a contratación do persoal é clave. Se pensamos que o Departamento de Promoción Económica está composto de 3 persoas e que non só é promoción económica, sino tamén emprego, para levar a cabo toda esta subvención coas bases que van a ser, coa presentación de documentación, resolvelas e que isto sexa áxil,
pois é necesario reforzar ese departamento a través dun administrativo e non sei administrativo que estén precisamente para todo este programa de reactivación, e despois a contratación, como xa pasou, porque isto xa vamos para atrás, de servicios sociais por todo o que aconteceu, bueno, pois ese reforzo que fixemos con esos 20.700 a través tamén de persoal para poder atender pois toda a demanda que nos estábamos vendo que bueno, sigue sendo desbordante, hai que decirlo. No que é o eixe tecnolóxico, como decía ao inicio Ana, unha das fortalezas ou unha das oportunidades que vamos a ter é a modernización do noso comercio ou das nosas empresas, e entón aí tamén queremos facer fincapé e trasladar unha serie de liñas que son importantes. Por un lado, con 100.000 euros vai a ser unha liña que inicialmente estaba pensada para englobar co resto das liñas, pero que no plan da Diputación pois non se contempla, por lo tanto o sacamos do plan da Diputación a non ir e sacalo a través deste plan municipal de reactivación, bueno, para o que queremos que sexa o noso comercio, un comercio moderno, con portais para a suscripción de portais mesmo de marketplace, ou ben para servizos de ferramentas online, ou ben para todos os servizos profesionais desa modernización que vai a ser necesaria. Entón, aí vai a ser unha das bases de axudas directas, creo que tamén máis importantes. Para o que o Concello, ese control de aforos, de xestión de citas e demais, cita previa que está sendo, bueno, agora casi o día a día, bueno, pois hai unha dotación económica, hai que decir, e teño que dar as gracias tamén a empresa Tecalis que está a punto de sacar o que é unha aplicación de cita para o comercio de forma online, de cita previa, e que o cede de forma gratuita, e, por lo tanto, estará incorporada tamén no plan de reactivación e que poñeremos en marcha ao longo do mes de novembro. E despois, bueno, medidas que estaban contempladas a través do, como decía a DUSI, do plan Impulsames, como é o tema de nos espazos públicos de wifi, ou como é os paneis digitais informativos, que mesmo complementamos cunha liña de subvención que acaba de sair da Xunta para tamén poñer a información a través de paneis digitais ao longo do Concello de todo o que se está facendo polo comercio. E despois, bueno, o que é o portal de directorio comercial, creo que é clave e que é un momento tamén de aproveitar esta circunstancia a través de unha dotación de 5.000 euros para ter, bueno, e dar a coñecer todas as nosas empresas a través dun portal web ou un marketplace. Bueno, saberemos que formato final vai a ter esa posibilidade, pero que todos os comercios podan trasladar a ese marketplace ou esa página web ou ese sistema toda a información do que eles teñen de todos os produtos e, por lo tanto, pasar fronteiras, que non se quede só no local. Despois, o innovables como o que é a actividade de innovación, o que ten que ser esta transformación tecnolóxica e a través de sinerxias e, sobre todo, concentrar nese parque empresarial de Novo Milladoiro, onde queremos que ese sector tecnolóxico pois tamén teña saída para esa formación e, sobre todo, que den traslado do que están a facer eles a través do día a día. E despois no eixo social, como decía, é outro dos grandes bloques onde a gran maioría delas xa están en marcha. Aquí non podíamos esperar un plan de reactivación e, por lo tanto, se puseron en marcha segundo necesidades, como son as axudas de emerxencia social ou de renta municipal básica que xa existían, pero que tivemos que dotar de maior orzamento. O que ven aí non é o orzamento que teñen estas axudas, sino que se implementa a maiores do que xa había, vale? Porque sabemos que é o que se está a demandar no día a día. No caso do reforzo a axuda do fogar o mesmo, son servizos que se prestan, pero que esta situación do COVID nos traslada a incrementar con 50.000 euros para poder dar o servizo, e a posta en funcionamento dos teléfonos gratuitos que temos en funcionamento as líneas 900, o reparto de alimentos que está sendo unha das liñas básicas, é dicir, que vai crecendo día a día, probablemente os 40.000 euros que dotamos a maiores serán de aquí a fines de ano, pero teremos que seguir incrementando porque esa é a necesidade que está na rúa. A atención de maiores, as axudas psicolóxica ou a posta a disposición do transporte adaptado, bueno, son liñas que non levan un orzamento como tal para o plan de reactivación, pero que están reforzados nos servizos sociais do día de hoxe, vale, para poder dar atención, ou como decíamos no seu día, ao longo do confinamento, pois para o reparto deses alimentos, ou mesmo para trasladar xente ás entidades bancarias, ou mesmo para as necesidades que pudieran ter de desplazamento, bueno, os supermercados desa xente maior, ou esa atención psicolóxica, ou que mesmo complementamos con outro tipo de actividades. O reparto de material escolar que se fixo ao longo do confinamento nunha situación de decisión de un día para outro prácticamente, bueno, pois tamén esa axuda que se prestou ás familias,
o que foi a entrega de equipamento tecnolóxico para que ninguén quedase atrás, e esas tarxetas, así como equipamento que se está a desenvolver e a trasladar a aquelas persoas que o necesitan, a modificación da ordenanza que tamén foi acordado pola corporación, falando nesas videoconferencias que tiñamos continuamente, decir, hai que modificar esta ordenanza, hai que facelo, despois xa o levaremos a pleno e a aprobar, pero facelo por decreto e demais, bueno, desos anticipos a Caixa para non ter que esperar e, polo tanto, poder actuar de forma inmediata, ou a posta en marcha desa nova canle que temos, que está funcionando tamén, saudable para o confinamento e que permite tamén a xente desconectar un pouco, sobre todo cando era o confinamento, a hora de facer deporte a través desas redes. Xa digo que un plan extenso, con 7 eixes, 99 medidas, como veñen recollidas, con distribucións en diferentes bloques, onde facemos fincapé principalmente nos eixos de promoción económica e de inversión. Como veíamos ao inicio, ese análise que tiñamos DAFO nos permitía saber que a maioría das nosas os nosos objetivos tiña que ser o comercio local, que era onde estaba concentrado a maior porcentaxe de asentes, así como tamén na obra, na construcción, que era, como veíamos, un porcentaxe moi elevado de empresas do noso concello e, por lo tanto, as que actuaban. Un período de execución para o 2021, sempre iniciamos este plan de reactivación cando empezamos a falar polo mes de abril, creo que foi, para o 2020, pero a realidade é a que temos. Estamos nesta fase de que non sabemos se é unha segunda ola ou é a mesma ola que sigue, pero sexa como sexa, isto se vai estender no tempo e, por lo tanto, estender tamén este plan de reactivación, que sigue sendo un documento aberto, por lo tanto, de autofinanciamento, de dotar de maiores cuantías ou mesmo novas liñas. E, despois, con un reparto económico, no que, lóxicamente, destacan esos 5.300.000 de inversión pública que se poden destinar, pero no que a mí me gusta destacar tamén, aparte de esos 1.600.000 de dotación económica que se vai a prestar, para o que é promoción económica, seguridade de saúde, tecnolóxico, social e demais, e, por tanto, isto é un pouco o que complementa todo este plan de reactivación, creo que é importante, e o máis importante agora é poñerlo en marcha e que chegue a cidadanía, que chegue ao comercio, e así, damos de casi paso a eles para que non o comenten. Non sei quen vai a falar primeiro. Vale, José Manuel. Boas noites, moitas gracias, alcalde, corporación, equipos da corporación. Non nos podemos olvidar da parte que nos peleamos con ela sempre, que é promoción económica. Boas noites para todos. Nos pediron que fósemos breves. Eu solamente me acaba de alegrar o alcalde dicíndonos que tomou en consideración algunhas das suxerencias que tuvemos nas reunións previas. Me alegro que desas 99 medidas 13 sean para a promoción económica. Nos alegramos moito. Pola nosa parte, nós somos unha asociación pequena, Palmira Boulevard naceu fai 8 anos, en unhas condicións un pouco especiales. Durante un tempo estuvemos vendo que facíamos, se crecíamos, non crecíamos, e a verdade que desde esta pandemia nos cambiou un pouco a todos o sentido, non? De marzo aquí nos fixo pensar se ao mellor era suficiente o que estábamos facendo. Evidentemente non era suficiente. Vamos a esforzarnos máis, vamos a facer algo máis polo comercio. Me alegro moito de unha demanda que non viña agora, pero que si a recolleu o alcalde. Nos durante anos estábamos vendo que o Departamento de Promoción Económica estaba un pouco coxo, faltaba xente. É iso que temos un técnico que é un fenómeno,
nos axuda, que nos aguanta, que sabemos que todos os días lle chamamos e el sempre intenta darnos a satisfacción, as concelleiras de turno igual, o sea, sempre nos intentaban axudar, pero me alegro moito de que por fin se decida dotalo de personal e que poidan facer. Non me vou a estender, simplemente quería decirvos que é moi importante que teñamos un comercio seguro en Ames e que estemos todos xuntos. Fixemos cousas en un momento dado xuntos, fora do embate político, como decía algún portavoz hai un momento. Isto é unha lucha para todos, pero sobre todo para nós. O comercio para nós é vital. É verdade que hai xente que conoceu o Milladoiro, a Bertamiráns, me supoño, que había comercios que non conocía. E nos pedimos sempre, se somos capaces de facer unha cola nun centro comercial e aguantamos e esperamos, vamos facer co comercio do lado, co de proximidade, co da aldea, ca tenda de sempre. Con esa xente que nos axuda, que non é o caso, pero sí pode ser, que nos fía en algún momento, porque a situación económica é complexa. Me alegro, alcalde, que haya dito que esas medidas son renovables. En un momento dado, tal vez o sector máis complicado sea a hostelería. A mí me gustaría que esa tasa de terrazas, que o mellor se pudese prorrogar no ano que ven. E finalizo, o ano que ven temos, ojalá, que isto non vaya peor, pero nos gustaría que nos aproveitáramos un pouco, Milladoiro sobre todo, Ames en xeral, pero Milladoiro sobre todo co Xacobeo. Nos vimos de firmar un acordo de colaboración con TUI, a Asociación de Empresarios de TUI, co Centro Comercial Aberto de TUI, o pasado venres. E eles insistían moito en que tiña que ser un comercio seguro. Nós temos todas as patas para que o comercio sea seguro. E nada máis, creo que entre todos podemos facelo. E se o facemos xuntos, vamos a estar e vamos a ganar. Moitas gracias. Hola, boas noites. Quero dar as grazas a todos e dicir que dende XEA estamos moi contentos porque se contara con nós nas charlas que tivemos durante o confinamento, onde se nos preguntou as nosas inquedanzas e que se deixaron agora foron casi todas reflexadas neste plan. Estamos moi contentos coas axudas que vamos ter tanto directas como con este plan, por exemplo, de en Ames témolo todo, os cheques que vai haber, e este tipo de colaboración en xeral co comercio, e máis os empresarios. Para nós é o máis importante, intentar entre todos, sair todos xuntos, e que, ademais, en Ames é verdade, en Ames témolo todo. Xa non me vou espallar máis, dar as grazas unha vez máis. Grazas. Sumo os agradecementos a todos e a todas as traballadores e traballadoras do Concello, pero en especial quero facer fincapé no meu departamento e os seus traballadores. A Juan, a Jorge, a Lorena, a María, a Pablo e a Ramón. Gracias polo vosso traballo. Hoxe queremos presentar un vídeo promocional do comercio de Ames. Dentro da campaña Témolo Todo no plan de reactivación.
Este acto tería que ser diferente, pero debido ás circunstancias actuais, tivo que ser neste formato, reducido. Pero isto non impide que queira agradecer a todas aquelas persoas que colaboraron e participaron para a creación deste vídeo. A todos os comercios e establecementos, que algún hasta tuvo que abrir antes da hora para poder gravar nel. Así como as seguintes persoas a título individual: actores, actrices, xornalistas e deportistas que aparecen no vídeo: María Mera, Loli Gómez, Pepo Suevos, Federico Pérez, Diego Viaño e Borja Golán. Tamén quero agradecer, aunque por problemas de xenda non poderon participar, a Patricia de Lorenzo e a Guillermo Carracedo. E quero agradecer tamén, por último, a Consellería de Comunicación polas súas aportacións para o guión que ten o vídeo. Moitas gracias a todos e a todas. Deixolles co vídeo promocional de Témolo Todo. En Ames demostramos que somos quen de superar retos, grazas a ti, que apostas polo teu, polo que tes ao teu carón. Sabes que tes moito por descubrir dentro do teu concello, camiñando polas nosas rúas, contemplando o noso traballo e desfrutando dos produtos e dos servizos do noso comercio, das cores do noso mercado. Un concello que aposta polas zonas verdes, respectuoso co entorno e que coida da súa xente. Estamos superando este gran desafío xuntos e xuntas, cóbado con cóbado, apostando polo comercio local. Démonos conta de que tiñamos todo á nosa beira, as nosas cafeterías, librarías, tendas de moda, decoración, froiterías, todo ao noso alcance. Somos testemunhas de que aquí dispoñemos dun comercio forte, variado e dinámico, onde atoparás dende a túa panadaría de sempre ata a peza de artesanía que andas a buscar. A confianza no comercio local, onde mellor poden aconsellarte, nunca se perdeu. O noso comercio, seguro, cómodo e de calidade, dá resposta ás túas necesidades. Ven e merca no comercio local de Ames, porque en Ames témolo todo.